Dolores Vilavedra é a nova presidenta do Consello da Cultura Galega ao coller a testemunha de Rosario Álvarez. Alfonso Rueda destacou o traballo deste organismo como referente cultural da comunidade. Xornada de cambios no Consello da Cultura Galega. Esta mañá Dolores Vilavedra foi nomeada como presidenta deste organismo, ocupando o cargo que ata hoxe ostentou Rosario Álvarez. O titular da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu ao acto de toma de posesión, onde vecellou o esplendor cultural de Galicia o papel estratégico que desenvolve esta institución. A cultura é un esforzo compartido sempre, por iso é necesario que sigamos unindo forzas e eu recollo ese ofrecemento da presidenta e fago mutua de colaboración leal, cada un nas súas competencias, cada un coas súas obrigas, pero cunha meta común indiscutible. Polo tanto, agardo que esta colaboración e boa relación institucional que tivemos sempre se manteña e vai non facer, sin duda, durante esta nova etapa. Galicia atravesa, con todas as dificultades, un ciclo cultural, sinceramente, eu creo que moi bo, e debido a xente que o fai posible día a día. Non é froito do azar. Os éxitos nunca son froito do azar, polo menos os éxitos estables e permanentes. Rueda afirmou que se trata dun sector vital que non para de medrar na comunidade grazas ao talento de todos os creadores e creadoras culturais. A nosa creación hoxe funciona como un selo de excelencia. Cando a nosa literatura, o noso audiovisual, a nosa música, todas as nosas expresións culturais teñen o recoñecemento aquí e internacionalmente, estamos alimentando esa marca Galicia Calidade que ten moitísimas expresións e as mellores expresións que pode ter son, sen dúbida, as expresións culturais. Por iso, ese diálogo constructivo, ese respeto institucional, creo que é a mellor maneira de facer tamén políticas e políticas culturais. Temos grandes retos por diante. Efectivamente, eu agardo que este ano 2026 sexa o ano do noso pacto pola lingua, que, dende logo, en da Xunta de Galicia plantexaremos sin ningún tipo de apriorismos, nin ideolóxicos, nin ningún tipo de presuizo, e con o único obxectivo de acadar unha meta común, que é engrandecer a nosa lingua. Algo no que sinala o Consello da Cultura Galega ten un papel fundamental. O presidente da Xunta loou a traxectoria das responsables aínte, Rosario Álvarez, a quen lle agradeceu o seu traballo e legado, a vez que amosou o seu respaldo á nova titular, Dolores Vilavedra.